muller sempre estuvo achicada e seguirá estando. Se non matan, eso está. Que lle parece? Eu penso que sí, a ver, motivos temos, é dicir, todo o que está pasando. É dicir, entre eso, os salarios xa por un lado, hai diferencia entre homens e mulleres. Tamén está o que é tema da violencia, que sí. Bueno, hai un pouco de todo. É dicir, non... Eu, de un principio, sí, estou de acordo con a huelga de hoxe. Esta huelga es bastante necesaria como para visibilizar el trabajo diario que hacen las mujeres, que es muy importante y que está menos valorado que el de los hombres. En España una mujer es violada cada 8 horas y realmente la gente no se preocupa por eso. Después la brecha salarial también es muy importante. Eu estou en greve porque traballamos en cobrar. Porque estou farta de ver a miñas aboas, a miña nai, traballar no fogar sen remuneración económica, loitando polos seus dereitos. Yo estoy en contra de las agresiones machistas y me quiero sentir segura en la calle. Quiero que sea de noche y sentirme segura a la hora de ir de casa, no tener que estar girándome, no estar preocupada por mis amigas, por mi madre y por todas las mujeres. ¡No son muertes! ¡Son asesinados! ¡No son muertes! ¡Son asesinados! Queremos reivindicar pois un pouco todos os puntos que reivindican o colectivo feminista. No noso caso, somos moitas mulleres periodistas en Galiza, en Vigo e en España, e polo que podemos ver hai un porcentaxe moi alto de mulleres que supera o dos homes, e sen embargo, cando ves o colectivo de decisións, de direccións, están moi copados polos homes. Esa é unha das reivindicacións. O resto, teito salarial, teito de cristal, precariedade, sobre todo neste sector hai moita precariedade a nivel económico. E, bueno, queremos reivindicar todos esos puntos e sumarnos pois esa manifestación das mulleres, o sea. Somos nais, somos fillas, somos esposas e somos seres humanos. En general, porque poñer en plan violencia é un pouco fuerte, non? Estamos todos os días co mismo. Entonces, en plan suave, pero reivindicando para todas. Hombre, es necesaria esa huelga, es necesaria. Y mucho más que deben hacer por nosotras. Así pienso yo. Me voy a huelga, me voy a la plaza La Portuganeta, me voy para allá. Me voy con mi madre, con mi hija. Somos mujeres, vamos a defender sus derechos. 24 horas contra a violencia machista e a precarización das nosas vidas. Para loitar polos dereitos das mulleres e para reivindicar os nosos dereitos como mulleres. Para defender a loita feminista. Para defender as mulleres e as condicións no traballo e na educación. Para a loita feminista, para a nosa igualdade. Eu estou aquí porque creo que é necesario alzar a voz por todas as mulleres que xa non están. Que pasa cando se recortan as axudas á dependencia? Que pasa cando se pechan as escolas infantís? Que pasa cando se privatiza a sanidade?
Que pasa cando se nos negan salarios dignos que nos permitan a independencia económica? O que pasa é que todo iso cae sobre os nosos ombreiros e hai algúns e algunhas que se enriquecen enormemente grazas ao noso traballo, ao noso sufrimento e ao nosa opresión. O PP, Ciudadanos e todos os que lles avalan, tamén os grandes empresarios e banqueiros, tanto homes como mulleres, viven a corpo de rei e alentan e reproducen o machismo para defender os seus privilegios económicos. Por iso hoxe paramos as clases, baileramos as aulas e tomamos as rúas tamén para denunciar aos responsables desta situación. Que viva a loita da muller